Unha festa nun baixo da Rúa San Nicolás en Pontevedra rematou cunha vintena de persoas identificadas e propostas para a sanción. O grupo incumpría varias das restriccións activas en Galicia para frear o avance da COVID-19. Por estar 20 reunidos non son convivintes e incumplen o toque de queda. A festa foi descuberta por unha patrulla da Policía Local ao redor das 4:15 da madrugada. As 20 persoas estaban nun baixo que na actualidade non ten actividade, pero que acollera un local de hostalería. As persoas que ali están, como digo, ao redor de 20 persoas, son incapaces de abrir a porta e, polo tanto, teñen que chamar a alguén que veña dende fora para facilitar o acceso da Policía Local. Dende o Concello lamentaron este episodio e fixeron un chamamento á responsabilidade da veciñanza. Queremos, dende o Goberno local, facer un chamamento á responsabilidade de todas na loita contra esta pandemia. Isto non rematou e é importantísimo non baixar a garda e non confiarnos. Gulía sinalou tamén que había semanas que non se producía ningún episodio de incumprimento das restriccións anti-COVID que están activas agora mesmo en Galicia.